Achegámonos desta vez á provincia de Ourense, a máis rica en entroidos fulións. Desta volta, achegámonos hasta Laza. E claro, antes de nada, queremos agradecer a Telemiño a súa colaboración con nós polas súas imaxes. O Triángulo Máxico está formado por Laza, Verín e Xiz, que son uns dos entroidos galegos máis representativos. Os peliqueiros de Laza teñen na cabeza unha pelica por atrás, por eso se chaman peliqueiros. E o animal que teñen aquí diante chamase micro. Estes personaxes tan importantes para o entroido de Galiza non só saen o mismo día de entroido, sino que o 1 de xaneiro saen os futuros peliqueiros. Non se lle pode nin tocar nin chamar polo seu propio nome, porque senón podenche dar cazamarra, son autoridade. A min o que me dá aquela é o das formigas, que, para que piquen máis, botanlle vinagre. Sabíades que coidan formigueiros únicamente para estas datas? Está todo pensado. Deixámonos co Entroido de Laza. O Entroido de Laza é un dos máis enxebres de Galicia. Ritos e personaxes ancestrais protagonizan o transcorrer destas irreverentes festas. Os días de Entroido en Laza discorren entre a Praza da Picota, centro neurálxico dos actos, e os bares tomados polos mozos da vila, que crean un ambiente festivo coas súas continuas esmorgas en torno ao bo xantar, o viño, o licor café e as típicas aguardentes galegas. Os peliqueiros, armados coas zamarras, unha especie de látego con mango de madeira perfectamente labrado, con 6 chocas no cinto, son as personaxes estrela e chaman a atención pola súa particular e impecable vestimenta, que pode pesar ata 15 kilos, e as súas caretas demoníacas adornadas con imaxes de animal. Un dos días máis animados é o luns de Entroido ou Día da Borralleira, cando pola mañá ten lugar a farrapada, batalla de trapos untados con barro, e a xitanada, procesión de parellas montadas en burros. E pola tarde baixa dende cima de Vila a Morena, un home cuberto cunha manta e cunha cabeza de vaca que se dedica a levantar as saias das mulleres, axudado pola súa comitiva que lanza sobre a multitude na Praza da Picota unha chuvia de formigas vivas, en ocasións misturadas con vinagre e fariña, para poñelas máis rabiosas.